vamos a rodear a Torre con unha cadena humana para demostrar a forza e a unión dos traballadores e traballadoras de Estel, que seguimos dicindo non o ERE, seguimos na mesma liña de que non hai causas que xustifiquen estes despedimentos, vimos a berralo ben alto para ver se Estel, Movistar e Adecco pois se enteran de que non vamos a aceptar ningún caso este ERE. Folga hoxe na plataforma da Coruña pois ten un moi bo seguimento, calculamos sobre máis dun 85% e desde o minuto 1 reclamamos a presenza de Telefónica na mesa porque entendemos que é o máximo responsable desta situación. Ata o momento non houve ningún tipo de resposta. Estel di que convidou a Telefónica para mandou un correo electrónico, unha carta para que viñera á mesa, pero non hai resposta. Tamén reclamamos que se nos diga ese suposto descenso de carga de traballo, quen o vai dar, non? Porque as chamadas, insistimos, non desaparecen, os clientes siguen chamando e tampouco teñen resposta.